Xornada de máxima exixencia na Primeira Galicia. No grupo 5, o Valiño visita un Soutomaior descendido coa necesidade de sumar de 3. O Unión xoga a domicilio ante o San Adrián, o Puebla recibe o Caldas e o Taragoña o Ribadumia. No grupo 2, a este irán a medirase os líderes, o Dumbría. Duelo de vital importancia o que xogará este domingo o Valiño. Os de Cabo de Cruz xogarán no campo Graciano Padín ante un Soutomaior xa descendido. Unha oportunidade de ouro para aumentar a renda de 5 puntos que teñen sobre o descenso, o que deixaría a súa permanencia matemática case finiquitada e a agarda de posibles arrastres. Na parte alta, quenes poden facer un favor ao Valiño son os xogadores do Unión. Mídense ao San Adrián, inmediatos perseguidores dos de Cabo e cun pé e medio en segunda. Os rianxeiros chegan en boa situación logo dun empate ante a Unión Dena, pero coa necesidade imperante de sumar para manterse na loita pola fase de ascenso. Despois de toda a temporada nos postos altos, a súa presencia no playoff periga cada semana que pasa. Por agora ocupan a terceira posición con 62 puntos, 5 menos que o Cordeiro e 2 máis que o Vilaboa. Quenes xogan sen ningunha preocupación son os futbolistas do Puebla, ascendidos xa á preferente. Teñen por diante 3 partidos case de compromiso. O deste domingo será na casa ante o Caldas, 11º clasificado e sen nada en xogo máis aló da posición final para poder evitar posibles arrastres. Os pobrenses buscarán agora despedir unha temporada histórica da mellor maneira posible. E quen tamén xoga sen obxectivos é o Taragoña. Son xa equipo de segunda logo de certificar o descenso da semana pasada. O domingo reciben na lomba o Ribadumia, sextos clasificados. Os rianxeiros tentarán dar a mellor imaxe posible nunha campaña para o olvido. Pasando ao grupo 2, a este irán a deber a superar o domingo unha dura proba para certificar a permanencia matemática. Xogará a domicilio no campo do Dumbría, líder da táboa e claro aspirante ao ascenso directo. Os muradáns son agora 11º con 6 puntos sobre o descenso e unha vitoria podería deixar xa certificada a súa presencia un ano máis na Primeira Futgal.